Hello, bueno, Día das Letras Galegas, 17 de maio, bueno, feliz día a Galicia, Día das Letras Galegas, un homenaxe aos nosos escritores. Basicamente vou facer este vídeo en galego porque, con motivo especial do Día das Letras Galegas. Bueno, este ano a que se dedica é a Begoña Camaño, que foi moi importante nos medios de comunicación e na Radio Galega e tamén pertenceu á Asociación das Mulleres Comunicadoras. Escribiu varias novelas históricas como Circe, que é a súa reinterpretación da famosa Odisea, e algún conto sobre Morgana e demais. Tamén, pois, obviamente, se lle fai un homenaxe a unha contadora de historias, como diría ela, e tamén hai actos na UDC, na Universidade de Coruña, en Santiago de Compostela hai actos expositivos, exposicións da súa obra, hai conferencias e demais, por se lle queredes botar unha ollada á súa obra e facerlle un tributo a esta famosa e inesquecível escritora. Esa é a escritora que lle dedican este ano as letras galegas, Begoña Camaño, 2026. É un día super bonito e super especial para Galicia. Para coincide coas eleccións de Andalucía, pero iso é outro tema. E agora, pois, os vou subir o enlace de TikTok con texto que escribín eu polo Día das Letras Galegas, obviamente, autoría propia, sempre promocionando. Nada, espero que Begoña Camaño este tan orgullosa do seu tributo